Ábrese o solene acto académico de inauguración do curso 2021-2022 na Universidade de Santiago de Compostela. Ten a palabra dona Dulce María García Mella, secretaria xeral da Universidade, que procederá a dar lectura á memoria do curso 2020-2021. Señor reitor magnífico, vicerreitoras, vicerreitores, xerente, autoridades, claustro de profesoras e profesores, persoal de Administración e Servizos, estudantes, señoras e señores. Iniciamos este acto solemne de apertura de curso dando conta das principais actividades da nosa universidade no curso 2021, curso marcado de cheo polas restriccións da pandemia que determinaron a adopción de diversas medidas para procurar un desenvolvemento ordenado e seguro da actividade. A programación académica do curso 2021, interrompida polo confinamento ata ben entrado o mes de maio de 2020, retomouse coa aprobación polo Consello de Goberno 19 de xuño das bases para o desenvolvemento dunha docencia presencial segura, complementadas con directrices e xa no mes de setembro cunha resolución reitoral que dispuxo medidas para o inicio de curso. Establecéronse protocolos para a xestión de casos COVID e a comunicación de incidencias e mantívose permanentemente actualizada a guía de actuación fronte a COVID-19 que neste momento vai pola 45ª edición. Tamén se arbitraron diversas liñas de axudas ao alumnado e no pasado mes de maio puxose en marcha a unidade de atención psicolóxica para o estudantado co obxecto de axudarlle a afrontar as exixencias académicas e persoais derivadas da pandemia. Xa de cara á programación do curso que agora inauguramos, aprobouse no mes de abril un plan de continxencia para o desenvolvemento da docencia e neste mes de setembro unha resolución reitoral que actualiza, recompila e armoniza as medidas para o inicio do curso 2021-2022 consonte as indicacións da autoridade sanitaria, apostando de novo pola máxima presencialidade posible para preservar a calidade da docencia, poñendo sempre por diante a seguridade das persoas. Despois desta breve contextualización, tratarei de salientar as principais actividades desenvolvidas ao longo do curso, agrupadas en 3 bloques, atendendo ás misións da Universidade: ensinanza e aprendizaxe, investigación e transferencia, e extensión universitaria e compromiso social. Deixarei para un segundo momento os aspectos organizativos e de xestión e os relativos ás persoas que fan posible o desenvolvemento desta actividade. A continuación darei lectura ao resumo dun texto algo máis extenso que se poderá consultar na web da Secretaría Xeral desde hoxe mesmo. Ensinanza e aprendizaxe. No curso 2021 a nosa universidade ofertou en estudos oficiais un total de 44 graus, 9 programas de simultaneidade de estudos de grau, un programa de grau aberto, 65 másteres e 55 programas de doutoramento. Procede destacar a implantación no campus de Lugo dos graus en bioquímica e en empresa e tecnoloxía, ambos cunha importante demanda. Para facer posible a impartición das prácticas nas ensinanzas de grau e mestrado, asináronse ao longo do curso máis de 900 convenios de cooperación educativa con entidades e empresas e autorizouse a realización de prácticas académicas externas en diversos servizos da universidade. No ámbito dos estudos de doutoramento, suscribíronse tamén 38 convenios de colaboración promovidos pola Escola de Doutoramento Internacional. De cara á oferta académica do curso 21-22, ultimáronse os traballos para a implantación do grau en xestión cultural e como parte do proxecto Universidades en Fronteiras de 2 másteres e 2 programas de doutoramento. Na busca da mellora permanente da calidade dos nosos estudos, compre salientar, dentro do Plan Bianual de Melloras 2021-22, a creación dun observatorio de empregabilidade, e de destacar tamén a obtención da acreditación institucional pola Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais, o 8º centro da USC en conseguila, e a renovación da acreditación europea da Facultade de Veterinaria.
No que respecta á organización de estudos propios, aprobouse un novo regulamento e ofertáronse 97 cursos nas distintas modalidades. Para o desenvolvemento destas actividades, o Centro de Estudos Propios promoveu a suscripción de 34 convenios. Merece ser destacada tamén a actividade do Programa Universitario para Maiores, cuarto ciclo, que ofertou entre os dous campus e a sede de Ribeira 69 materias no título propio que dá acceso ao diploma sénior. O labor do Centro de Tecnoloxías para a Aprendizaxe incrementouse sustancialmente en tempos de pandemia ao ter que realizarse en remoto unha parte significativa das actividades académicas. No curso pasado realizáronse melloras técnicas en todas as áreas de funcionamento do campus virtual e o Programa de Formación e Innovación Docente desenvolveu preto de 100 accións formativas nas que participaron máis de 2.400 persoas. Investigación e transferencia. No eido da produción científica, aplicáronse por primeira vez no ano 2020 os criterios de valoración para a distribución de recursos que foran aprobados no curso anterior. No curso 2020-2021, léronse 308 teses de doutoramento, das que máis do 20% foron defendidas por alumnado estranxeiro e 104 obtiveron mención internacional. Respecto á captación de talento científico e investigador, cabe salientar a incorporación de 163 persoas con contratos financiados por programas de recursos humanos estatais e autonómicos e a posta en marcha por primeira vez dun programa piloto para a contratación temporal de persoal investigador distinguido cunha oferta de 11 prazas. No ano 2020, a USC acadou financiamento en convocatorias estatais, autonómicas e internacionais para 200 proxectos de investigación por un importe de 23 millóns de euros e no 2021 obtivo da Axencia Estatal de Investigación 8,5 millóns de euros para 74 proxectos. Captou así mesmo 11 millóns e medio de euros para a realización de actividades desenvolvidas a través de contratos de I+D. Pechado o marco financeiro plurianual da Unión Europea para o período 2014-2020, a USC sitúase entre as 15 primeiras universidades do sistema español por recursos captados ao abeiro do programa marco de I+D Horizonte 2020, duplicando os conseguidos no programa anterior. Procede salientar tamén as axudas do European Research Council, polo que supoñen de recoñecemento á excelencia da investigación que se realiza na USC, avalada pola presenza desta un ano máis entre as 500 mellores universidades do mundo segundo o ranking de Shanghai. No curso pasado concedéronse 3 novas axudas nas modalidades Synergy, Starting e Consolidator Grant, as que compre engadir outras 3 nesta última modalidade resultado da incorporación dos seus beneficiarios á USC como investigadores adscritos procedentes do programa Oportunios. É debido a sí mesma unha referencia aos resultados obtidos na convocatoria do Programa de Consolidación e Estruturación de Unidades de Investigación Competitiva de 2021, na que o 67% dos grupos de referencia competitiva e o 54% dos de potencial de crecemento do Sistema Universitario de Galicia pertencen á USC, mellorando os resultados acadados na convocatoria anterior. Dentro da estrategia de estruturación da investigación seguida pola Universidade nos últimos anos, aprobouse a finais de 2020 o Regulamento para a creación e funcionamento de centros singulares de investigación. En aplicación deste, engadiuse á rede de centros singulares o Centro Interdisciplinar de Investigación en Tecnoloxías Ambientais. O Consello de Goberno aprobou tamén a creación de 2 centros interuniversitarios coas universidades da Coruña e de Vigo, o Centro Interuniversitario de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia e o Centro de Investigación das Paisaxes Atlánticas Culturais. Aprobaronse así mesmo as propostas de creación do Instituto de Materiais e de supresión de diversos institutos. En setembro de 2020, a USC concorreu co Campus Terra a convocatoria para a acreditación de campus de especialización do Sistema Universitario de Galicia e, tras un longo proceso, acaba de obter no mes de setembro a mencionada acreditación por un período de 4 anos. Actualmente trabállase no deseño dun instituto de investigación que lle dé a continuidade á agrupación estratégica Bioredes no ámbito da produción primaria e no campus da cidadanía, unha vez identificados os elementos de converxencia entre os distintos grupos de investigación, estánse elaborando 2 proxectos de creación de institutos, un no ámbito de ciencias sociais e xurídicas e outro no de artes e humanidades.
A valorización e transferencia de coñecemento foi de novo unha faceta destacada, como pon de manifesto o feito de que a nosa universidade teña ascendido un chanzo, situándose no nivel 6 dun total de 18 no U-Ranking de las universidades españolas. Outro indicador de calidade das accións de transferencia son os 3 proxectos Proof of Concept concedidos polo Consello Europeo de Investigación. No curso pasado presentáronse 12 novas solicitudes de patente e realizáronse 16 rexistros de propiedade intelectual. As tecnoloxías xeradas na USC deron lugar tamén a 23 novos acordos, 6 deles de licenza, e fixeron posible a constitución de 3 novas empresas de base tecnolóxica no ámbito da saúde. No eido da difusión e divulgación científicas, o Museo de Historia Natural foi punto de encontro dos investigadores galegos e europeos participantes no proxecto internacional Atlantic Positive sobre a vespa velutina. Entre as actividades que organizaron as cátedras institucionais, cabe salientar os 3 MOOCs ofertados pola Cátedra do Camiño de Santiago das Peregrinacións e o programa IGEA de Humanización e Voluntariado, liderado pola Cátedra de Cronicidade. Da actividade do Servizo de Publicacións e Intercambio Científico destaca a publicación de 22 libros impresos e 32 en edición digital, 30 volumes de revistas universitarias e 322 teses de doutoramento aloxadas en acceso aberto en Minerva. Extensión universitaria e compromiso social. As actividades de extensión universitaria de carácter transversal seguen a ser unha expresión do compromiso da nosa universidade coa comunidade universitaria e a sociedade en xeral e tamén coa igualdade efectiva e co desenvolvemento sostible. No que concerne á oferta cultural, recuperáronse con certa normalidade as actividades da aula de teatro, do espazo de danza e da orquestra da USC. Programáronse diversas exposicións, entre elas as dedicadas a Concepción Arenal e a Emilia Pardo Bazán e a mostra fotográfica conmemorativa dos 25 anos do espazo de danza en Lugo, cidade na que o Museo da Domus do Mitreo está recuperando o ritmo de visitas da etapa prepandemia. No eido do deporte, preto de 3.200 persoas participaron nas diversas actividades ofertadas e máis de 1.000 inscribíronse nas escolas físico-deportivas. En materia de igualdade de xénero, é de salientar a aprobación polo Consello de Goberno en maio de 2021 do terceiro Plan Estratéxico de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes, en cuxa elaboración se contou coa participación dos distintos colectivos da comunidade universitaria. Verbo do desenvolvemento sostible, procede mencionar a elaboración da memoria para a certificación internacional do Sistema de Responsabilidade Social Corporativa, a posta en marcha dun sistema para a recollida e xestión de residuos procedentes de aparellos eléctricos e electrónicos e o inicio dos traballos de elaboración dun novo plan de desenvolvemento sostible. No que respecta ao voluntariado, é de xustiza resaltar a importancia da actividade desenvolvida no marco do programa de voluntariado COVID. No eido da inclusión universitaria atendéronse as demandas de máis dun 100 de estudantes con necesidades específicas de apoio educativo, un 30% máis que no curso anterior. Mostra do compromiso permanente da nosa universidade coa conciliación da vida laboral, persoal e familiar segue a ser o servizo educativo ofrecido a través da Escola Infantil Breogán, no campus de Santiago, a que se incorporaron 67 nenas e nenos, e do programa de axudas á escolarización de menores de 3 anos no campus de Lugo, coa concesión de 7 axudas. O Servizo Universitario de Residencias viuse afectado tamén o pasado curso pola adopción de medidas extraordinarias a causa da pandemia que obrigaron a reducir nun 15% a oferta de prazas da convocatoria ordinaria. Poño fin a este apartado cunha referencia ás actividades orientadas a fortalecer a inserción laboral dos nosos egresados. No curso 2021 iniciouse un novo proxecto formativo para facilitar a transición cara ao emprego do alumnado dos últimos cursos de grao e máster e puxose en marcha a plataforma de emprego da USC. Organización e xestión. A actividade desenvolvida pola Universidade en cumprimento das súas funcións básicas é froito do traballo combinado dos órganos de goberno e das áreas, servizos e unidades que lle dan soporte. Procede facer referencia, en primeiro lugar, ao claustro universitario como máximo órgano representativo da comunidade universitaria. No curso pasado, reuniuse 2 veces en sesión ordinaria. Na primeira delas, o 2 de decembro de 2020, o reitor presentou o informe de xestión 2019-20 e o valedor da comunidade universitaria o seu informe anual.
Tamén se aprobaron a actualización das liñas xerais de programación plurianual 19-22, o Plan de Accións de Normalización Lingüística 2022 e o Acordo sobre colaboración na docencia do persoal investigador. Na segunda reunión, o 18 de marzo deste ano, aprobaronse as liñas xerais do orzamento de 2021. Procede mencionar as eleccións para a renovación da representación do alumnado no claustro e dos distintos sectores nas xuntas de centro e nos consellos de departamento que, despois de terse adiado en 2020 por mor da COVID, tiveron lugar este ano por medios electrónicos. O Consello de Goberno reuniuse ao longo do pasado curso en 10 sesións ordinarias. Entre os asuntos aprobados cabe salientar, ademais dos mencionados noutros apartados, o regulamento de selección de persoal de Administración e Servizos, o de creación, modificación e supresión das plataformas científico-tecnolóxicas, o de estudos do programa universitario para maiores cuarto ciclo e o da transformación digital, administración electrónica e desenvolvemento das TIC. Así mesmo, aprobáronse convenios para a creación da Cátedra Institucional de Neuroradioloxía Intervencionista e para a reactivación da Cátedra de Empresa Familiar e un convenio marco de colaboración coa Consellería de Sanidade para a posta en marcha do Centro de Fabricación de Medicamentos CAR-T. Pola súa parte, o Consello Social contribuiu á acción de goberno coa realización de 9 sesións plenarias, a última delas o pasado 29 de xullo. No ámbito da xestión, referireime en primeiro lugar á mobilidade e á captación internacional. No marco de programas de intercambio de convenios bilaterais accederon á nosa universidade 306 estudantes, 72 PDI e 33 PAS, e saíron a outras universidades 425 estudantes, 72 PDI e 19 PAS. En 2020 creouse o Servizo de Captación Internacional, no que se integrou o Centro de Benvida Internacional xa existente. Cabe salientar a posta en marcha dunha plataforma de posicionamento para favorecer a captación de estudantes estranxeiros. O Centro de Linguas Modernas contribuiu un ano máis á internacionalización coa programación de cursos, a organización de test de nivel e a realización de probas de acreditación lingüística. É obrigado mencionar tamén a actividade da biblioteca e o arquivo universitarios como servizos fundamentais de apoio á docencia e á investigación. A biblioteca mantivo a súa participación nos proxectos cooperativos de Dialnet, Revion e o antigo Consorcio Bugalicia, actualmente integrado no Consorcio Interuniversitario do Sistema Universitario de Galicia, e colaborou na posta en funcionamento do portal científico da USC. No que atinxe ao arquivo, cabe salientar o deseño dunha aplicación informática propia para o control da consulta de documentación na sala de investigadores e para a xestión dos servizos que ofrece. No ámbito económico, destaca a publicación do Regulamento de Xestión Orzamentaria da USC en febreiro de 2021, tras a súa aprobación polo Consello de Goberno e posterior ratificación polo Consello Social. A Universidade desenvolve a súa actividade este ano cun orzamento de 262,46 millóns de euros, un 3,22% superior ao do ano anterior. É de salientar que a Fundación Universidade de Santiago de Compostela, tras adquirir a condición de medio propio en 2020, asumiu no pasado curso a xestión dos recursos precisos para atender as necesidades derivadas da pandemia e desde o 1 de setembro deste ano faise cargo tamén da prestación do servizo de limpeza. No eido da xestión académica avanzouse na automatización de certificacións, na expedición de certificados académicos en inglés e na do suplemento europeo ao título. No que respecta á administración electrónica, habilitouse o uso do certificado de empregado público para as persoas titulares das direccións e secretarías de centro e seguiuse apostando pola seguridade da información no uso de medios electrónicos e a protección de datos persoais co desenvolvemento do Plan de Adecuación ao Esquema Nacional de Seguridade. A asesoría xurídica ocupouse, entre outros asuntos, da emisión de informes, dos trámites procesuais dos 67 litixios nos que recaeu sentenza e dos aproximadamente 150 procesos abertos a día de hoxe en distintas fases de tramitación. No ámbito académico tamén se deu trámite un número importante de recursos e queixas a través da Oficina de Análise de Reclamacións. En materia de convenios, procede salientar a aprobación polo Consello de Goberno dun novo regulamento para a xestión de convenios e protocolos xerais de actuación. Xestionáronse ao longo do curso desde a unidade correspondente 368 convenios sobre distintas materias, 115 deles internacionais. No que atinxe a normalización lingüística e no marco do Plan de Accións aprobado polo claustro en decembro de 2020, o Servizo traballou na elaboración de recursos en galego para o apoio á docencia e á investigación nas 5 grandes áreas.
No eido das tecnoloxías da información e das comunicacións, incorporouse equipamento a máis de 250 aulas, instaláronse conexións eléctricas e redes en fíos de alta densidade e despregouse o Moodle da USC na nube Azure. Poño fin a este apartado cunha breve referencia á web institucional que incorporou os novos sitios de centro e de departamento e unha intranet de fase experimental, a aplicación oficial para dispositivos móviles que se dotou de novas funcionalidades e a accesibilidade web para que se elaboraron os formularios dos procedementos de información, queixas e recursos. Comunidade universitaria. As persoas constitúen, sen dúbida, o activo máis importante co que conta a universidade e o verdadeiro motor do seu funcionamento, como puxo de manifesto unha vez máis a súa resposta ás dificultades provocadas pola pandemia. No curso pasado, a nosa universidade acolleu a preto de 20.100 estudantes de grao, 2.400 de mestrado e 2.800 de doutoramento, o 61% mulleres, aos que compre engadir o estudantado de programas de mobilidade e convenios bilaterais e o extracomunitario ao que xa fixen referencia. Cabe salientar que iniciaron os seus estudos nalgún dos niveis oficiais un 9% máis de estudantes que no curso anterior e que un 25% do alumnado de doutoramento era estranxeiro. Para propiciar a captación de estudantado de novo ingreso, o programa A Ponte entre o ensino medio e a USC organizou diversas actividades e o acto de recoñecemento aos mellores expedientes de ensino medio. O 75% do estudantado que obtivo este recoñecemento en 2020 e se matriculou no Sistema Universitario de Galicia fixo na nosa universidade. Ao alumnado de estudos oficiais é preciso engadir as 1.170 persoas matriculadas nas distintas modalidades de estudos propios e as máis de 1.000 matriculadas no cuarto ciclo. O colectivo de persoal docente e investigador contaba a finais do pasado ano con 2.108 efectivos, o 42,36% mulleres. Estas representan preto do 29% no corpo de catedráticos, do 45% no de profesorado titular e de algo máis do 50% no de profesorado contratado doutor. Ao longo do curso producíronse 55 xubilacións, 22 delas anticipadas. No que respecta ás actuacións estruturais desenvolvidas no curso pasado, aprobadas polo Consello de Goberno en febreiro de 2021 consonte ás previsións do Plan Plurianual de Profesorado 2019-22, cabe destacar a creación de 50 prazas de profesorado axudante doutor, 10 de profesorado asociado e profesorado asociado de Ciencias da Saúde, 14 de profesorado contratado doutor, 68 de profesorado titular de universidade e 35 de catedrático de universidade, estas últimas pola quenda de promoción interna. As convocatorias para a contratación de profesorado emérito e o nomeamento de profesorado e persoal investigador ad honorem resolvéronse no mes de abril. Tamén se executou no curso pasado a oferta de emprego público de 2020. Procede salientar finalmente a incorporación como doutor honoris causa á nosa universidade do profesor Fernando Jorge Devoto nun acto solemne de investidura que tivo lugar no mes de xuño. O colectivo de persoal de Administración e Servizos contaba a finais do ano 2020 con 1.224 efectivos, o 57% mulleres. Producíronse ao longo do curso 33 xubilacións, das que o 85% foron forzosas. Debido á pandemia, boa parte da actividade da xerencia centrouse na regulación de medidas que afectan as instalacións e, por extensión, as condicións de traballo do persoal. Aínda así, puidose recuperar o ritmo das negociacións cos órganos de representación de persoal, o que propiciou a aprobación de diversos acordos, entre os que cabe salientar o adoptado polo Consello de Goberno en maio deste ano sobre a prestación de servizos na modalidade de teletraballo no ámbito do persoal de Administración e Servizos. Aprobáronse tamén diversas modificacións da relación de postos de traballo de PAS, entre elas as que afectan ao ámbito das conserxerías, ao do persoal técnico de investigación con destino en centros e departamentos e á estrutura da xerencia no campus de Lugo, así como a oferta de emprego de PAS para o ano 2021, cun total de 59 prazas, 27 delas de promoción interna independiente. Os colectivos de persoal investigador de programas de recursos humanos e de persoal investigador e de apoio á investigación contratado con cargo a actividades de I+D contaba a finais de 2020
con 531 e 579 persoas respectivamente, algo máis da metade mulleres. Merece ser destacado pola súa relevancia o acordo acadado recentemente coa representación do persoal sobre o recoñecemento da antigüidade ao persoal destes colectivos, que complementa o aprobado curso pasado sobre a clasificación profesional e as condicións retributivas do devandito persoal. Antes de poñer fin a esta memoria, é de xustiza lembrar as persoas da comunidade universitaria que faleceron no curso 2020-21 estando en activo. Foron os profesores e profesoras José Joaquín Vidal Portavales, Rogelio Conde Freire, Ramiro Ledo Andión, Manuel Jordán Rodríguez, Xosé Antonio Duro Vieiro e María Salomé Taboada Mella. As estudantes Alba Figueroa Paniza e Rita Nogueira Lobato e Gemma Alberto e Fernández do colectivo de Administración e Servizos. O noso sentido recordo para todas elas. Quero rematar recoñecendo e agradecendo o relevante papel desempeñado por todas as persoas con responsabilidades nos ámbitos académico, de xestión e de servizos para que o curso puidera desenvolverse sin incidentes salientables a pesar das dificultades. Agradecemento que é de xustiza facer extensivo a toda a comunidade universitaria polo seu comportamento exemplar. A pandemia seguirá tendo incidencia no curso que agora inauguramos, se ben, como dicía Helen Keller, unha curva no camiño non é o final do camiño, a menos que non poidas virar. No actual contexto de vacinación, coa experiencia adquirida e coa responsabilidade e prudencia amosadas pola comunidade ata o momento, temos a convicción de que afrontaremos este novo curso con determinación e seremos quen de devolver gradualmente a normalidade ás aulas e a todas as actividades da nosa universidade. Moitas grazas. Moitas grazas, secretaria xeral. A continuación ten a palabra a profesora Estevez Zaranzo, catedrática de Microbioloxía e Parasitoloxía, que impartirá a lección maxistral a Microbioloxía en Acuicultura nunha perspectiva One Health. Señor reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, autoridades, compañeiras e compañeiros, señoras e señores. É unha honra atoparme neste salón para a impartición da lección inaugural do curso académico 2021-2022, representando a Facultade de Bioloxía como catedrática máis antigua. Gustaríame aproveitar este acto para mostrar o meu agradecemento á Universidade de Santiago por darme a oportunidade de desempeñar a miña función docente e investigadora desde hai case 40 anos, compartindo tanto momentos duros como vos coa comunidade universitaria. A historia da Facultade de Bioloxía da USC remóntase ao ano 1972, no que se crea a sección de Bioloxía como consecuencia da división da antiga Facultade de Ciencias. Ese ano trasladouse á Facultade de Farmacia como sección de Ciencias Biolóxicas, creándose como facultade no 1977 e permanecendo na Facultade de Farmacia ata a construción do actual edificio en 1982. No 2008, 4 das unidades docentes da Facultade de Bioloxía ocupan o novo edificio de investigación, o CIBUS. Nesta facultade impártense os graos de Bioloxía e Biotecnoloxía, o dobre grao de Química e Bioloxía e 4 másteres interuniversitarios, Acuicultura, Bioloxía Mariña, Biodiversidade Terrestre e Neurociencia. Polo tanto, os egresados da Facultade de Bioloxía están formados para accederen a distintos ámbitos profesionais, como é o sanitario, a industria farmacéutica, agroalimentaria e química, a optimización de recursos vexetais, animais e do medio ambiente, así como na xestión da información, documentación e divulgación científica. Pertenzo ao Departamento de Microbioloxía e Parasitoloxía, un departamento interfacultativo e intercampus cun total de 32 docentes e investigadores que desenvolven diferentes liñas de traballo nos campos de bioloxía, farmacia, veterinaria, medicina e ciencia e tecnoloxía dos alimentos. Como catedrática de microbioloxía, represento unha área que estivo moi presente na sociedade estes 2 últimos anos con motivo da pandemia da COVID-19. Isto fixo que o gran público se familiarizara con moita terminoloxía non sempre ben explicada ou ben usada nos medios de comunicación, como RNA mensaxeiro, zoonose, número básico de reproducción, inmunidade de grupo, etc. Pero non procede neste discurso explicarlles todos estes termos. Isto deixo para o meu alumnado. O que sí me gustaría salientar é o importante papel que xogou o Departamento de Microbioloxía e Parasitoloxía durante toda a pandemia na detección e secuenciación do coronavirus a partir de mostras clínicas, así como a partir de augas residuais.
Xa en 1975, o Departamento adquiriu notoriedade por conseguir frear un brote de cólera en Santiago de Compostela grazas ao rápido illamento e identificación por parte da doutora Ramona Bamonde, coñecida por todos como Ramonita, da bacteria causal Vibrio cólera, evitando así que o problema se convertese nunha epidemia. Aínda que non vou falar da COVID-19, unha das leccións aprendidas dela é que para facer fronte ás pandemias é necesario a súa abordaxe colaborativo e multidisciplinar desde a perspectiva global de One Health. Ademais, a pandemia permitiu concienciar a sociedade de que só un investimento adecuado en ciencia e innovación permitirá atopar solucións a situaciones deste tipo que probablemente se repetirá. O concepto de One Health introduciuse a comezos do ano 2000 para denominar a noción coñecida desde hai máis de un século de que a saúde humana e a sanidade animal son interdependentes e están vinculadas aos ecosistemas nos que coexiste. Mais especificamente, a noción de One Health defínese como os esforzos de colaboración de investigadores e profesionais de múltiples disciplinas que traballan a nivel local, regional, nacional e mundial para lograr unha saúde óptima para as persoas, os animais e noso medio ambiente. Dentro desta filosofía de One Health, establécense 3 áreas prioritarias de traballo conxunto para frear a propagación de enfermidades infecciosas: o control das zoonoses, a loita contra as superbacterias resistentes a antibióticos e a seguridade alimentaria. Por iso, a OMS colabora estreitamente coa FAO e coa Organización Mundial de Sanidade Animal para que todas as estrategias de One Health funcionen adecuadamente, o que axudará a tomar medidas eficaces para xestionar futuras pandemias e frear o alarmante crecemento das resistencias a antibióticos que están a ocasionar unas 700.000 mortes anuais. Dada a amplitude de temáticas que abrangue este concepto de One Health, vou centrarme na sanidade animal e concretamente na sanidade de animais acuáticos, para que compre achegarmos algunhas ideas previas sobre a situación actual da acuicultura. A acuicultura e a pesca son 2 actividades que se enfrontan ao reto da crecente demanda de produtos acuáticos sans e nutritivos. Non obstante, as capturas mundiais da pesca extractiva estabilizáronse nos últimos anos ao redor de 95 millóns de toneladas anuais, mentras que a produción mundial de acuicultura non parou de crecer, chegando a producir máis de 115 millóns de toneladas nos últimos anos. Con todo, para que a acuicultura produza de forma significativa grandes volumes de alimentos de maneira sostible, é necesario ter debidamente en conta a saúde e benestar dos animais acuáticos e os seus impactos no medio ambiente e na saúde humana, é dicir, aplicarlle o enfoque One Health. Aínda que se realiza acuicultura en prácticamente todo o mundo, a maior produción corresponde a países asiáticos como China, Indonesia, India, Vietnam e Tailandia, cunha acuicultura menos tecnificada e predominando a acuicultura intensiva tradicional de carpas, tilapias e lagostinos. A nivel mundial, a maior porcentaxe da produción de acuicultura está representada polos peixes, seguida das algas, moluscos, crustáceos e unha mínima porcentaxe de outros invertebrados, anfibios e réptiles. Non obstante, a acuicultura europea está representada casi exclusivamente por peixes e moluscos, con porcentaxes similares, sendo dominante a acuicultura mariña. A pesar de que Europa conta cunhas condicións ambientais e oceanográficas idóneas para a acuicultura e é líder en tecnoloxía e investigación, as excesivas normas reguladoras en materia ambiental e de concesión de espazos propiciou que a acuicultura europea leve moi estancada na última década. Isto fixo que Europa dependa de importacións de produtos acuáticos, os cales, en moitos casos, proveñen dos países asiáticos antes citados, onde as regulacións en termos de uso de antimicrobianos, seguridade alimentaria e impacto ambiental son moi laxas. Por tanto, unha das áreas de traballo nas que o enfoque One Health é especialmente necesario en agricultura é a loita contra a resistencia aos antibióticos. Como vostedes coñecen, a era antibiótica comeza co descubrimento da penicilina polo médico escocés Alexander Fleming en 1928, froito da serendipia, a partir do fungo Penicillium notantum. Non foi ata 1940 cando o farmacólogo australiano Howard Florey e o bioquímico alemán Ernst Chain conseguiron producir e purificar o antibiótico para o seu uso clínico. Nesta aventura científica non hai que esquecer a química e cristalógrafa inglesa Dorothy Hawking, que en 1949 publica a estrutura tridimensional da penicilina, o que permitiu o desenvolvemento de novos derivados máis eficaces. Todos eles foron galardoados co Premio Nobel en recoñecemento ás súas achegas.
Despois da Segunda Guerra Mundial comenzou o descubrimento exponencial de novos antibióticos, o que constituiría a chamada era dourada da quimioterapia tanto na sanidade humana como animal. Non obstante, a partir da década dos 70, a aparición de resistencias e a dificultade de atopar compostos que superasen en potencia aos xa coñecidos fixo que decaese o interese das empresas farmacéuticas á hora de investir na investigación e desenvolvemento de novos antibióticos. Así, a modo de exemplo, o número total de novas moléculas antibióticas aprobadas pola FDA americana foi descendendo dunha maneira espectacular nas últimas décadas, non habendo prácticamente ningún antibiótico novo aprobado a partir de 2015. É coñecido que as bacterias poden adquirir resistencias a antibióticos por mutación ou por transferencia horizontal de xenes mediante os procesos de transformación, transducción ou conxugación. O estudo do resistoma, é dicir, o conxunto de todos os xenes de resistencia nunha poboación microbiana, demostra que o intercambio frecuente destes xenes entre distintas especies e ambientes favorece a súa propagación desde animais de granxa a humanos e viceversa, xa sexa directa ou indirectamente a través de bacterias do chan ou da auga. Un exemplo deste fluxo bidireccional é o feito de que bacterias patóxenas de animais acuáticos pertencentes aos xéneros Aeromonas, Photobacterium e Vibrio, comparten xenes de resistencia con patóxenos humanos tales como Escherichia coli, Yersinia pestis, Salmonella entérica, especies de Klebsiella e Vibrio cólera. Queda claro, entón, que o problema da resistencia a antibióticos é, hoxe en día, un fenómeno global que hai que tratalo desde a perspectiva One Health. Xa o propio Fleming advirtiu deste problema en unha das súas declaracións no New York Times, comentaba: a persoa inconsciente que xogue co tratamento da penicilina é moralmente responsable da morte do home que finalmente sucumba á infección co organismo resistente a este antibiótico. Espero que o mal poida ser evitado. Gustaríame salientar que se comparamos as cantidades de antibióticos usados en acuicultura en países desenvolvidos coas empregadas en gandería e clínica humana, evidenciase que o consumo anual de antibióticos en acuicultura é mínimo, representando menos do 1% do consumo global. Así e todo, como xa se mencionou, ao redor do 90% da produción mundial de acuicultura realícese en países en vías de desenvolvemento. É neses países onde radica principalmente o problema do aumento de bacterias resistentes a antibióticos nos produtos de acuicultura e nos ambientes onde se cultiva. Por todo o exposto, a OMS aprobou no ano 2015 o Plan de Acción Mundial contra a Resistencia a Antibióticos e entre as actividades fundamentais recollidas neste plan atópase o desenvolvemento de mellores medidas de prevención das infeccións tanto humanas como animais. Estas medidas de prevención inclúen a vacinación, o uso de probióticos e as melloras en bioseguridade, nutrición e manexo dos animais. Polo tanto, a prevención baseada no uso de vacinas é un factor crucial para a saúde dos peixes e para o crecemento sostible da industria da acuicultura. A historia da vacinación en acuicultura é moito máis recente que a das primeiras vacinas para humanos e animais terrestres. Como vostedes saben, o descubrimento da primeira vacina humana débese ao médico rural inglés Edward Jenner, quen no século XVIII desenvolveu o proceso da variolización para previr as infeccións polo virus da variola humana. Un século máis tarde, o químico e bacteriólogo Louis Pasteur descobre a primeira vacina en aves para previr a enfermidade coñecida como cólera das galiñas causada pola bacteria Pasteurella multocida, empregando por vez primeira o que hoxe coñecemos como cepas atenuadas. Estes dous descubrimentos, igual que no caso da penicilina, foron froito tamén da serendipia. Non será ata o século XX cando aparezan as primeiras descricións de prevención de enfermidades de peixes mediante o uso de vacinas. En 1938, o microbiólogo americano de orixe polaca Stanisław Snieszko describe que as carpas podían desenvolver inmunidade mediante a inxección de células mortas de Aeromonas hidrófila. Poucos anos máis tarde, este investigador, xunto co microbiólogo canadense David Duff, demostraron protección en troitas inmunizadas por vía oral fronte á bacteria Aeromonas salmonicida, axente causante da forunculose. O profesor Snieszko chegou a ser o primeiro director do National Fish Health Research Laboratory en West Virginia, un dos laboratorios máis recoñecidos no mundo sobre saúde de peixes. A el tamén se lle debe o famoso diagrama Snieszko, onde se ilustra como as enfermidades en animais acuáticos
son o resultado da complexa interacción entre o peixe hóspede, microorganismo patóxeno e o medio ambiente. Agora ben, durante os primeiros 20 anos despois da Segunda Guerra Mundial, o interese polo desenvolvemento de vacinas para peixes reduciuse, debido á disponibilidade de antibióticos efectivos e que podían empregarse sin restricción algunha en acuicultura. Con todo, o incremento das resistencias, o recoñecemento da importancia en acuicultura das infeccións víricas para as cales os antibióticos non teñen efecto, e a preocupación de que certos antibióticos podían ser prexudiciais para a saúde humana e animal, levaron nos anos 70 a un rexurdimento dos estudios de vacinación. Así, neses anos, tivo lugar unha achega moi importante neste campo, a demostración que a vacinación dos peixes por baño podía ser outro método efectivo de inmunización, baseado na incorporación de antíxenos a través das branquias, pel e liña lateral. Pódese decir, por tanto, que na década dos 70 xa se describiron os 3 métodos de administración de vacinas en acuicultura que, como modificaciones tecnolóxicas posteriores, están a utilizarse na actualidade: inxección intraperitoneal ou intramuscular, oral ou vacina mesturada con penso, e baño ou inmersión dos animais nunha solución diluída da vacina. Ao mesmo tempo que rexurdían os estudos de vacinación, entre os anos 70 e 90 producíanse grandes avances no coñecemento do sistema inmune de peixes. Entre os fitos alcanzados en inmunoloxía de peixes nestes anos e que foron cruciais para o desenvolvemento de estrategias de vacinación, pódense citar o descubrimento de que a resposta humoral e celular dos peixes mostra especificidade e memoria, a demostración de que a duración de inmunidade incrementa coa idade dos animais, o feito de que a resposta inmunolóxica dos peixes está moi influenciada por factores ambientais como temperatura, dieta, estrés, e a demostración da existencia de diferenzas na maduración do sistema inmune entre distintas especies de teleósteos. Así, en peixes salmónidos, o sistema inmune está moito máis desenvolvido no momento da eclosión comparado con especies estritamente mariñas, onde as larvas non son inmunocompetentes ata os 70 ou 100 días pos-eclosión. Isto explica o porqué a vacinación en peixes mariños, a idades moi temperás, vai implicar normalmente unha ou varias revacinacións. Estes avances en vacinación e inmunoloxía levaron ao rexistro e comercialización das primeiras vacinas para peixes salmónidos a finais dos anos 70. Pero non foi ata a década dos 90 cando se empregan por vez primeira adjuvantes oleosos a escala comercial e se introducen vacinas polivalentes no cultivo do salmón, o que representa o inicio do período de auxe da vacinación en acuicultura nos países desenvolvidos. O éxito da acuicultura de salmónidos estimulou neses anos o cultivo de peces estritamente mariños como dourada, robaliza, rodaballo e linguado nos países mediterráneos, o que orixinou a aparición de distintas patoloxías e, por tanto, o deseño de programas de vacinación exitosos tamén nesas especies. Como xa comentarei ao final do discurso, o noso grupo contribuiu dun xeito decisivo neste eido, conseguindo, nalgúns casos nun tempo récord, o illamento e caracterización do axente patóxeno e o desenvolvemento dunha vacina eficaz. Isto permitiu a erradicación de alguna enfermidade como é a estreptococose do rodaballo causada por la bacteria zoonótica Streptococcus paraueris, que estivo a piques de colapsar o cultivo deste peixe a mediados dos 90. Non obstante, e salvando a distancia coa situación da COVID, este fito pasou desapercibido para o gran público, aínda que foi decisivo para o desenvolvemento da industria acuícola. A maioría das vacinas empregadas na acuicultura mundial son formulacións inactivadas acuosas ou adjuvantadas. Este tipo de vacinas mortas constitúe o principal tratamento profiláctico, especialmente na prevención de enfermidades bacterianas, debido á boa relación custo-beneficio, seguridade para os animais e para o medio ambiente. Non obstante, as vacinas convencionais inactivadas inducen principalmente inmunidade humoral, o cal non adoita ser suficiente para moitos patóxenos intracelulares, como é o caso de algunhas bacterias e os virus. Para tentar solucionar estes inconvenientes, desenvolveuse outro tipo de vacinas, como son as vacinas vivas atenuadas, as vacinas de subunidades e as vacinas de ácidos nucleicos, que constituyen novos retos en vacinación en acuicultura malia as súas restriccións, especialmente en Europa. As vacinas vivas atenuadas provocan unha infección subclínica que mimetiza a infección natural, polo que inducen inmunidade celular e humoral,
o cal contribuiría a unha protección duradeira sen necesidade do uso de adjuvantes. Outra vantaxe radica en que, unha vez desenvolvidas, as vacinas atenuadas teñen un baixo custo de produción. Entre os métodos de atenuación da virulencia empregados atópanse a mutaxénese química e a obtención de mutantes mediante técnicas de bioloxía molecular como a transposición, o intercambio alélico e, no caso de vacinas virais, a mutaxénese reversa. Estas técnicas moleculares son as máis prometedoras, xa que o proceso de inactivación ou eliminación de xenes se considera, teóricamente, un proceso irreversible e seguro. Así e todo, a utilización destas técnicas xera organismos modificados xenéticamente, o que supón, sobre todo no caso de Europa, numerosos controis de bioseguridade e estabilidade para a súa implementación en agricultura, chegando moi poucas destas vacinas a uso comercial. A primeira vacina viva atenuada permitida en agricultura foi nos Estados Unidos en 2002 para a prevención da septicemia entérica de ictaluros causada pola enterobacteria Edwardsella intaluri, que producía unhas perdas anuais de 60 millóns de dólares. Uns anos máis tarde se autorizou tamén neste país a vacina para a prevención da enfermidade da columna no peixe gato e na perca, causada por Flavobacterium columnare. Fora dos Estados Unidos, en 2011, autorizouse en Israel a comercialización da vacina frente ao herpesvirus das carpas COI. En 2016, obtívose a autorización de cepas mutantes da bacteria intracelular Piscirrhizia salmonis para previr a piscirrixiose en salmón cultivado en Chile. Outro tipo de vacinas obtidas mediante técnicas de bioloxía molecular son as vacinas de subunidades, que se basean no uso de componentes antixénicos concretos dos patóxenos empregando vectores de expresión recombinantes. En xeral, no caso de patóxenos bacterianos, as proteínas de membrana externa de parede son os principais candidatos na formulación de vacinas de subunidades, mentres que no caso de patóxenos virais, as proteínas da cápside ou da envoltura viral constituín os antíxenos máis inmunoxénicos. As principais vantaxes destas vacinas son a súa seguridade, xa que non existe o patóxeno que poda replicarse no hóspede, e a súa estabilidade, xa que poden liofilizarse, o que permite o transporte e almacenamento non refrigerado. As desvantaxes radican en que habitualmente se necesitan dosis altas de antíxeno para xerar inmunidade no peixe, así como o uso de adjuvantes e inmunizacións de reforzo. Ademais, o seu custo de produción é relativamente elevado debido aos procesos de purificación. Polo tanto, o uso de vacinas de subunidades en agricultura non está moi estendido e ata o de agora comercializáronse moi poucas destas vacinas, e todas para a prevención de enfermidades de etioloxía viral, como é o caso de as vacinas fronte ao virnavirus causante da necrose pancreática infecciosa de salmónidos, constituída por proteínas da cápside viral expresadas en Escherichia coli, autorizadas en Noruega, Canadá, USA e Chile, a vacina fronte ao rhabdovirus causante da septicemia primaveral da carpa, constituída pola glicoproteína da superficie externa da partícula viral expresada en baculovirus, autorizada en Bélxica, e a vacina fronte ao ortomixovirus causante da anemia infecciosa do salmón, constituída pola hemaglutinina e neuraminidasa da envoltura viral, expresadas en Saccharomyces e autorizada en Chile. As vacinas baseadas en ácidos nucleicos están a sufrir un gran crecemento, especialmente na profilase de enfermidades virais. O primeiro enfoque destas vacinas foron o das vacinas ADN, construcións xenéticas que conteñen un ou máis xenes procedentes do patóxeno e que codifican para proteínas antixénicas. Este tipo de vacinas son teóricamente ideais pois son fáciles de producir, estables e seguras, xa que o material xenético purificado non pode xerar a enfermidade. Con todo, o uso de vacinas ADN en agricultura é un tema moi controvertido, debido principalmente ao hipotético risco de introdución de fragmentos do material xenético no ADN das células do hóspede, o que dá lugar a problemas de aceptación do peixe vacinado por parte do consumidor. Toda esta controversia fixo que, malia o deseño de vacinas ADN que resultaron eficaces en condicións de laboratorio, soamente se conseguiu autorización para 2 vacinas ADN en agricultura. A vacina para previr a necrose hematopoyética infecciosa en salmón, causada por un rhabdovirus, autorizada en Canadá desde 2005, e a vacina para protexer o salmón fronte á enfermidade do páncreas causada por un alfavirus do grupo do Ostogavirus, autorizada en Noruega desde o 2017. Nos últimos anos, as vacinas de ARN mensaxeiro emerxeron como unha potente aproximación para a indución da resposta inmune debido á súa elevada seguridade e que o propio ARN actúa como un forte inmunoestimulante.
Non obstante, esta tecnoloxía aínda non se adoptou en acuicultura. O desenvolvemento dunha vacina en acuicultura con vistas á obtención do rexistro sanitario é un proceso lento e laborioso de investigación que implica diferentes pasos, tanto no laboratorio como unha vez transferida á industria farmacéutica veterinaria co fin de demostrar a súa pureza, seguridade, estabilidade, ecotoxicidade, potencia e duración de inmunidade. Como todo este procedemento pode demorar varios anos, en moitas ocasións, especialmente no caso de patóxenos emerxentes ou da aparición de novas variantes de patóxenos xa coñecidos, hai unha necesidade urxente de suministrar ao piscicultor o máis axiña posible unha vacina para a prevención da patoloxía que lle está causando perdas económicas. Nestes casos, igual que sucede en animais terrestres, pódese recorrer tamén en acuicultura as denominadas autovacinas, definidas segundo o novo Regulamento Europeo sobre Medicamentos Veterinarios como produto inmunolóxico inactivado elaborado especificamente a partir dunha cepa de bacteria ou virus illada dun broto infeccioso nunha planta de cultivo e que só pode ser empregado para a vacinación dos animais nesa mesma planta e en todas as explotacións entre as que haxa un vínculo epidemiolóxico. Hoxe en día, as autovacinas en acuicultura son unha ferramenta imprescindible a ter en conta dentro das estrategias de prevención. Un exemplo moi ilustrativo de como a incorporación de programas de vacinación en acuicultura leva consigo un descenso considerable no uso de antibióticos, co consecuente aumento sostible da produción, é o caso do cultivo de salmón atlántico en Noruega. Vese claramente que a utilización de antibióticos na acuicultura de salmón descendeu máis de un 99% nos últimos 30 anos grazas á vacinación, mentres que no mesmo período a produción de salmón pasou dunhas 100.000 toneladas nos anos 90 a máis de 1.400.000 na actualidade. Isto traduciuse tamén nun descenso significativo de residuos de antibióticos nos sedimentos mariños das zonas das gaiolas de cultivo. Ademais da vacinación, o uso de probióticos en acuicultura é outra alternativa para a redución de riscos relativos a enfermidades, a mellora do benestar animal e, como consecuencia, para incrementar a produtividade. O concepto de probiótico en acuicultura é diferente do empregado en animales homotermos. Aínda que ao longo dos anos propuxéronse diferentes definicións, na actualidade aceptouse que un probiótico en acuicultura é un microorganismo vivo ou morto ou un compoñente do microorganismo que actúa baixo diferentes modos de acción para conferir efectos beneficiosos para o hóspede ou para o seu medio. Os probióticos poden englobarse en dúas categorías: os probióticos intestinais, empregados oralmente, mesturados co alimento inerte ou vivo, e os probióticos engadidos ao medio acuático. A elección da ruta de administración dependerá fundamentalmente da idade do hóspede. Entre os múltiples modos de acción dos probióticos en acuicultura pódense citar a exclusión competitiva ou competición dos probióticos cos patóxenos polos sitios de adhesión no trato gastrointestinal do hóspede, a produción de sustancias inhibidoras con actividade antibacteriana e antiviral, como bacteriocinas, peróxido de hidróxeno, lisocima e proteasas, a produción de sideróforos, compostos de baixa masa molecular capaces de secuestrar o ferro necesario para o crecemento dos patóxenos, a interferencia do quorum sensing, que permite a inactivación enzimática ou a biodegradación dos autoindutores que regulan a comunicación celular en bacterias patóxenas, a contribución de nutrientes e enzimas extracelulares que teñen un efecto positivo no proceso digestivo dos animais acuáticos, a mellora da tolerancia ao estrés reducindo nos peixes a concentración da hormona cortisol, a modulación da microbiota intestinal do hóspede estimulando ao mesmo tempo a inmunidade celular e humoral, e, por último, os probióticos poden contribuir ao mantemento da calidade da auga, debido á súa habilidade para participar na reciclaxe da materia orgánica, convertendo unha gran proporción dela en dióxido de carbono. Ademais, a toxicidade do amonio e nitrito pode ser eliminada mediante a adición de bacterias nitrificantes. Por outra banda, os probióticos poden axudar ao mantemento da diversidade da microbiota da auga, reducindo ou eliminando a poboación de patóxenos oportunistas. A orixe dos microorganismos candidatos como probióticos xoga un papel relevante no éxito da súa aplicación a escala comercial. Durante moitos anos se empregaron en acuicultura bacterias probióticas de orixe terrestre, mais o seu uso suscitou bastante controversia xa que os parámetros biolóxicos e fisicoquímicos
son moi diferentes tanto desde o punto de vista do hóspede como do medio ambiente. Por esta razón, na última década, púxose moita atención no uso como probióticos en agricultura de bacterias autóctonas derivadas da propia microbiota dos organismos acuáticos, principalmente da microbiota intestinal dos peixes. É coñecido que o microbioma intestinal dos vertebrados xoga un papel fundamental na fisioloxía e saúde do hóspede. Aínda que a maioría dos estudos foron feitos en mamíferos, nos últimos anos as tecnoloxías de secuenciación de nova xeración facilitaron a descrición e caracterización das complexas comunidades de microorganismos que colonizan o intestino dunha gran variedade de peixes. Estes estudos centráronse principalmente nas especies económicamente importantes na acuicultura mundial como salmón, troita, tilapia e carpa, co fin de dilucidar os factores que poden influir na composición desas comunidades microbianas. A maioría dos traballos indican que factores ambientais, como salinidade, temperatura, factores nutricionais, como tipo e composición da dieta, e factores intrínsecos asociados ao propio hóspede, como filoxenia, xenética, sexo e madurez sexual, son determinantes na composición da súa microbiota intestinal, mais a relevancia de cada un deses factores aínda non está clarificada. Igual que acontece en mamíferos, a microbiota intestinal dos peixes recoñécese como un órgano propio. De feito, tamén se demostrou en teleósteos a existencia dunha comunicación bidireccional entre o intestino e o cerebro, a través do cal a microbiota pode afectar a conduta de alimentación, aos procesos de absorción e digestión, ao metabolismo, así como a resposta inmune, con repercusións na homeostase enerxética. Malia ser o microbioma dos peixes moi diverso, incluindo protistas, fungos, virus, bacterias e arqueas, as bacterias dominan significativamente a microbiota intestinal. Así, independentemente do tipo de peixe estudado, o seu microbioma intestinal, a diferenza do de mamíferos, parece estar dominada por bacterias do filo Proteobacteria, que xunto cos bacteroidetes e firmicutes comprende o 90% da microbiota intestinal de teleósteos. Non obstante, aínda se sabe pouco da función exacta que xogan esas comunidades, o cal é clave para poder manipulalas dunha forma eficaz para conseguir incrementar a produción de acuicultura. Dentro dos estudos recentes neste eido, gustaríame mencionar os levados a cabo en salmón cultivado en Tasmania, nos que se demostrou unha correlación entre a microbiota intestinal, a pigmentación da carne e a temperatura da auga. Observouse que a pigmentación do filete de salmón diminuía significativamente no verán e constatouse, a su vez, que a temperatura elevada ocasionaba estrés, unha reducción da ingesta de alimentos e, como consecuencia, cambios na composición da microbiota intestinal dos peixes, de xeito que desaparecían as bacterias con capacidade de sintetizar os carotenoides responsables da cor da carne de salmón. Permítanme, para ir rematando este discurso, facer un breve resumo das actividades do meu grupo de investigación Patoloxía en Acuicultura, que iniciou as súas actividades na década dos 80 e que na actualidade está formado por máis de 30 persoas que desenvolven as súas investigacións no Instituto de Acuicultura e no CIBUS, e cuxas achegas están a contribuir ao prestixio da Universidade de Santiago. Unha das nosas liñas principais de investigación céntrase no diagnóstico, prevención e control de enfermidades de animais acuáticos, cun componente importante de transferencia ao sector productivo e á industria farmacéutica veterinaria. Nesta liña, nos últimos 30 anos, o grupo desenvolveu importantes avances na aplicación de técnicas moleculares para o diagnóstico rápido e mesmo incruento de patoloxías de peixes e moluscos, ou ben no uso das novas tecnoloxías de secuenciación que permitiron coñecer a base xenética dun proceso infeccioso e identificar dianas terapéuticas para unha mellora das estrategias de prevención baseadas principalmente no uso de vacinas e probióticos. O deseño de programas de vacinación exitosos polo noso grupo facilitou ás empresas a implementación dun calendario de vacinación para peixes de importancia económica tanto en agricultura mariña como continental. Asemesmo, as técnicas de bioloxía molecular posibilitáronnos levar a cabo estudos epidemiolóxicos baseados na análise filoxenética de patóxenos bacterianos e virais de animais en cultivo, ou ben a busca de reservorios destes patóxenos nas poboacións salvaxes de peixes, noutros animais e no medio ambiente. Outra das importantes liñas de investigación do noso grupo
céntrase na seguridade alimentaria e ambiental. Neste eido desenvolvéronse métodos de detección e xenotipado de virus entéricos en moluscos destinados ao consumo humano, determinouse o fluxo de bacterias e xenes de resistencia a antibióticos no ciclo urbano da auga e, máis recentemente, se está levando a cabo a detección do xenoma do virus da COVID-19 en aguas residuais, o que está a contribuir na predición da evolución da pandemia. En resumo, considero que o noso grupo está a desempeñar un papel importante á hora de garantir a calidade sanitaria dos produtos acuáticos de crianza, incluindo a súa seguridade para a saúde humana. Ao longo deste discurso intentei salientar como un maior benestar animal mellora a saúde dos animais, reduce a necesidade de medicamentos e pode axudar a preservar a biodiversidade. Malia o que aínda resta por facer, podemos dicir que os avances científico-tecnolóxicos dos últimos anos en diferentes aspectos relativos ao enfoque One Health fixeron que na actualidade a acuicultura nos países desenvolvidos ofreza ao consumidor produtos de elevada calidade e seguridade cun mínimo impacto ambiental. A Comisión Europea anunciou en 2020 a súa estrategia para un sistema alimentario xusto, sostible e integrado no medio ambiente denominada da granxa á mesa. Nesta estrategia otórgase un papel relevante á acuicultura, xa que os animais de cultivo xeran unha pegada de carbono menor que a produción animal en terra. Con todo, para conseguirmos unha boa saúde xeral do planeta, os requisitos de sustentabilidade da Unión Europea deben ir acompañados de políticas que axuden a elevar os estándares a nivel mundial, de tal maneira que todos os produtos que se comercialicen no mercado europeo sexan cada vez máis sostibles, especialmente os importados de terceiros países. Vimos tamén que o mundo da ciencia e investigación está cheo de descubrimentos sorprendentes que foron froito da serendipia. Así, nos achados microbiolóxicos de Fleming, Jenner e Pasteur, que deron lugar a liñas esenciais na prevención e control de enfermidades, a serendipia xogou un papel clave. Pero nada tería sido posible sen o xenio, a sagacidade, a intuición, a perseveranza, o esforzo, o afán innovador, o entusiasmo e a sólida formación de cada uno deles. Esta idea aparece recollida nas seguintes palabras do médico e historiador Pedro Laín Entralgo. Fleming conseguiu mostrar ao mundo como a intelixencia, a observación e mesmo a modestia ante os feitos que son observados por un home de ciencia poden lograr o que algunhas veces non se consigue con grandes recursos técnicos, así como tamén nas do físico estadounidense Joseph Henry. As sementes dos descubrimentos están constantemente flotando ao redor de nós, pero só botan raíces nas mentes preparadas para recibilas. Gustaríame terminar este discurso facendo propias as soadas verbas do pai da microbioloxía, Louis Pasteur. En todas as estrategias para conseguir un planeta saudable, os microbios terán a última palabra. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas gracias, profesora Estévez Toranzo, por esta brillante lección magistral. Oh
Vicerreitora da Universidade da Coruña, Vicerreitora da Universidade de Vigo, Vicerreitores de Investigación e de Profesorado, Vicerreitoras, Vicerreitores, Secretaria Xeral, Profesora Estevez Toranzo, Xerente da Universidade, e reitores Villares, Villanueva, Casares e Viaño da Universidade de Santiago e Barja da Universidade da Coruña, valedor da comunidade universitaria, delegado para o ensino medio, presidenta da Axencia Galega para a Calidade do Sistema Universitario de Galicia, decanas e decanos, directoras e directores de departamentos, institutos, centros de investigación, membros do Consello de Goberno, cargos académicos da Universidade, alcaldesa de Lugo, tenente alcalde de Compostela, xefe da Forza Logística Operativa, fiscal xefe do Tribunal Superior de Xustiza, presidenta do Consello da Cultura, presidentes das Reales Academias, autoridades civís, militares, membros das forzas e corpos de seguridade, profesorado, persoal da Administración e Servizos, estudantado, donas e señores. As ansiadas obras de limpeza e restauración
do Colexio de San Xerome e do Pazo de Fonseca, particularmente no que afectan ao seu claustro, impiden celebrar este acto no tradicional Salón Nobre. Si é gozosa a causa, xa que nos permitirá desfrutar do esplendor das súas pedras, frisos e brasóns, como fai máis de 25 anos que non temos ocasión, resulta tamén motivo de ledicia poder aproveitar esta ocasión para poder utilizar este salón de actos remozado desta Facultade de Medicina, aproveitado para espazo docente e inauguralo formalmente con esta ceremonia inaugural. Moitísimas grazas, decano, por todas as facilidades para organizar esta celebración. A rotación dos centros protagonistas deste acto de inauguración de curso atribuye este ano o papel destacado á súa Facultade de Bioloxía, que, como se ten dito, cumpre 45 anos dende a súa creación en 1977 a partir da Facultade de Ciencias e que hoxe xestiona con éxito 2 graus, un doble grau e 4 mestrados grazas ao esforzo da súa comunidade universitaria e ao compromiso decidido dos seus equipos decanais. En representación da facultade, e cando levamos máis de ano e medio vivindo baixo os efectos desta dura pandemia, quixeron as circunstancias nunha decisión que nin buscada sería máis a caída que a intervención inaugural recaese baixo a responsabilidade dunha catedrática de microbioloxía. E así tivemos o prazer de escoitar a magnífica lección maxistral da profesora Estévez Toranzo, que xa leva tempo sendo unha referencia do protagonismo das mulleres na ciencia, o que lle valeu, entre outros, o premio María Josefa Wonenburger na súa edición de 2018. No ámbito da patoloxía de animais acuáticos ten acreditada unha exitosa traxectoria compatibilizando de xeito exemplar docencia, investigación e transferencia dese coñecemento para o progreso social e económico. Hoxe foi quen de reflexionar sobre un concepto que adquiriu unha importancia esencial neste contexto de pandemia como é o de One Health, resaltando o papel do benestar, a sanidade animal e a calidade dos alimentos para a saúde humana, para a redución do uso de medicamentos e como garantía de biodiversidade. Esa colaboración transversal de investigación e da ciencia de diversas disciplinas que é clave para a saúde dos animais, dos seres humanos e tamén do noso planeta, é tamén un eixe esencial do noso campus Terra que vén de recibir a acreditación como campus de especialización coa máxima valoración e por un período de 4 anos, o que, sin dúbida, é unha magnífica oportunidade para reforzar, a través dun plan especial, a súa oferta docente, os resultados da investigación e tamén a conexión co tecido empresarial e produtivo. E se algo bo podemos recoller desta calamidade que nos asola, oxalá sexa, como afirma tamén a profesora Estévez Toranzo, que a sociedade se conciencie e eu engadiría que os responsables dos distintos niveis de goberno tamén, que só un investimento adecuado en ciencia e en innovación permitirá atopar solucións a situacións deste tipo que con certeza se repetirán. Dicía no discurso de inauguración do curso 2020-21, por iso, diante desta pandemia, estamos seguros de que sairemos adiante, porque somos capaces, porque temos as ferramentas e a capacidade que nunca antes tivemos e porque a sociedade nos necesita. Está na nosa man estar á altura das expectativas e da confianza depositada en nós. Con distanciamento pero xuntos, con máscaras pero con voz, con absoluta colaboración e con autonomía, responsable, seremos quen. Hoxe, un ano despois, creo que todos podemos sentirnos satisfeitos polo papel xogado e polos resultados acadados pola Universidade no pasado curso 2020-2021 que a Secretaria Xeral vén de condensar con precisión na súa memoria. Grazas ao traballo e á responsabilidade de todos, profesorado, persoal de Administración e Servizos e estudantado, e coa fonda implicación dos equipos directivos de centros e departamentos, fomos quen de superar o reto académico e tamén o sanitario. Os espazos universitarios foron seguros e a comunidade universitaria
presentou uns índices de incidencia sustancialmente menores aos xerais da poboación. A poboación universitaria, e moi especialmente o estudantado, demostrou nos seus comportamentos unha responsabilidade non sempre recoñecida, pero, máis ca iso, tamén unha implicación decidida en todo o que se lle solicitou para afrontar a pandemia. Dende a colaboración desinteresada pero imprescindible para xestionar cribados masivos e tamén a súa participación nos mesmos como público obxectivo de moitos deles, ata a súa exemplar actitude solidaria para colaborar en proxectos como o programa de voluntariado COVID que puxemos en marcha na Universidade ou o programa IGEA lanzado pola Cátedra Institucional de Cronicidade que permitiu que os enfermos ingresados nos hospitais que non contaran con medios ou coñecementos puidesen contactar telemáticamente coas súas familias. Os e as nosas investigadoras seguiron e están a traballar na búsqueda de solucións terapéuticas e tamén preventivas a esta crise sanitaria. E os sanitarios, coa colaboración de outros colectivos, xustamente recoñecidos coa Medalla de Ouro de Galicia, foron quen de facer realidade un proceso de vacinación que podemos considerar como exemplar. Con esta ilusión, iniciamos este curso 2021-2022 cheo de novos retos. Comenzamos esta singradura preocupados aínda pola situación sanitaria, pero confiando que a gran novidade deste curso, a vacinación nunha altísima porcentaxe da poboación universitaria, que nos permite iniciar o curso con medidas suavizadas no que a distancia de seguridade se refire, nos permita albergar tamén a esperanza razoable dunha evolución positiva que nos achegue cada vez máis a ansiada normalidade, caracterizada pola volta á presencialidade plena. É tamén un reto deste curso, e concretamente dos meses inmediatos, poder acadar un plan de financiamento para o quinquenio 2022-2026, que permita poder facer fronte ás funcións propias da universidade, docencia, investigación, transferencia e difusión da cultura e do coñecemento. Pero tamén para poder atender ás necesidades derivadas dos investimentos en infraestructuras e para a transformación que se require para adaptar a universidade aos novos escenarios. Esta responsabilidade a que se puxo cifra no solemne acto de inauguración do curso do Sistema Universitario Galego fai unha semana, no que se mencionaba a necesidade de mobilizar, e as palabras son importantes, mobilizar 3.000 millóns de euros en 5 anos, non pode facerse recaer de xeito principal sobre a limitada capacidade das universidades para obter ingresos, senón que require un compromiso decidido da Administración competencialmente responsable como é a comunidade autónoma. Por último, pero non menos importante, este curso vai ter lugar un proceso electoral tanto para as eleccións a reitor como para as de representantes no claustro universitario. Estamos xa que logo no inicio dun curso que pecha un ciclo no que atinxe o reitor que se iniciou en xuño de 2018. Un período marcado sen dúbida pola pandemia que se erixiu na protagonista da segunda metade, obrigando a centrar o foco na adopción de medidas para adaptar as nosas actividades e facelas compatibles coa seguridade sanitaria das persoas. Aínda así, fomos quen de aprobar e desenvolver plans e accións para dar cumprimento aos compromisos adquiridos e tamén á nosa programación plurianual. Tiñamos claro, e temos claro, que un dos principais problemas que está a afrontar a nosa universidade é o imprescindible relevo xeracional, tanto no que se refire ao persoal docente e investigador como ao persoal de administración e servicios. Por iso, puxose en marcha un plan plurianual de actuacións que permitiu dotar nas primeiras 3 anualidades 150 prazas de axudante doutor como vía de incorporación principal para o desenvolvemento da carreira académica. Ese programa complementouse coa incorporación de 24 profesoras e profesores a través de distintas convocatorias para a incorporación de recursos humanos noutras figuras de profesorado. Ao mesmo tempo, apostouse pola estabilización do profesorado temporal a través
fundamentalmente de figuras de profesorado contratado doutor, das que se crearon 55, e tamén pola promoción na carreira académica como un dereito dos traballadores, creando 114 prazas de profesor titular e 97 de catedrático de universidade. As actuacións desenvolvidas ao longo destes 3 exercicios completaránse no 4º ano do mandato para dar así cumprimento ao previsto nese plan. Esta é a reacción necesaria para evitar que un acelerado proceso de xubilacións poida poñer en risco a continuidade e a mellora continua nas nosas funcións docente, investigadora e de transferencia. E o dito para o persoal docente e investigador serve tamén para aplicar no persoal da Administración e Servizos. Neste caso, unha revisión profunda da nosa relación de postos de traballo que afectou a boa parte dos seus servizos fundamentais, complementouse coas convocatorias de máis de 400 prazas, tanto pola vía de acceso libre como de promoción interna. A redefinición da oferta docente é outro reto permanente da universidade para adaptarse ás demandas da sociedade e ás preferencias do estudantado. A implantación de novas titulacións cunha incidencia especial no campus de Lugo permitiunos un cambio de tendencia do alumnado de primeira matrícula, pasando de 4.173 alumnos en 2018 a 4.637 neste curso no que andamos, o que representa un incremento do 11% na súa globalidade, pero máis dun 38% nos datos do campus Terra. Neste proceso seguimos coa tramitación dun grau de intelixencia artificial interuniversitario previsto para comenzar a súa implantación no curso 2022-2023, ao que se engaden novas propostas de máster, algúns para ese mesmo curso, e a maioría para o curso 2023-2024, e tamén programas internacionais como da Universidades Sen Fronteiras, froito dunha cooperación entre as universidades galegas e as do norte de Portugal. Ao mesmo tempo, estáse a iniciar a revisión dos estudos de doutoramento logo da refundación da Escola de Doutoramento Internacional e tras os primeiros procesos de renovación da acreditación para tratar de aproveitar ao máximo toda a nosa capacidade para formar novos doutores, atendendo tamén ás demandas que nos chegan dende fora das nosas fronteiras. A investigación e a transferencia de coñecemento son esenciais no perfil da nosa universidade e moi determinantes do noso posicionamento nacional e internacional entre as 12 mellores universidades de España e entre as 500 do mundo, onde non debemos esquecer que hai máis de 26.000. Ven sendo unha demanda reiterada a necesidade de estruturalizar o financiamento da investigación para que non dependa case en exclusiva de fórmulas subvencionais. E en coherencia con esta demanda, estamos tratando de robustecer os nosos centros, institutos e estruturas de investigación en todas as áreas de coñecemento para facelas así máis competitivas. Fórmulas interuniversitarias como o CIMAGA en matemáticas e o CISPAC en humanidades e ciencias sociais son os últimos, pero confiamos que non sexan os derradeiros destes procesos. Pero, ademais de adecuar as estruturas, temos tamén que buscar solucións para as relacións laborais vencelladas coa actividade investigadora. Neste senso, é de salientar o pioneiro acordo coas representacións sindicais para crear modalidades contractuais como as de investigadores distinguidos que superen todas as dificultades xeradas pola contratación por obra e servicio. As infraestruturas constituían outro dos retos da universidade logo dun decenio de crise financeira que afectou con especial intensidade, como é un patrón reiterado en períodos de vacas fracas, aos investimentos. A universidade, a través dos acordos dos seus órganos de representación e de goberno, explicitamos un ambicioso plan de infraestruturas que ronda no seu conxunto os 80 millóns de euros. Non se trata de incrementar os metros construídos, porque non é necesario, nin a curto nin a medio prazo, senón de buscar o uso máis eficiente da superficie construída, optimizar o consumo enerxético e reducir os gastos correntes. A aprobación dun plan de investimentos por parte do Real Patronato de Santiago, celebrado o 25 de xullo pasado, de 280 millóns de euros ata 2032, en no que se contemplan obras de rehabilitación de edificios emblemáticos
como a Facultade de Xeografía e Historia e este mesmo edificio da Facultade de Medicina, ademais de outras intervencións no campus sur, contribúe notablemente á viabilidade do conxunto do plan, no que destaca como prioritario o proxecto de Cidade da Saúde que albergue as facultades de Farmacia e Enfermería, ademais de outras dotacións para a investigación. Sen agardar pola financiación que poida vir de outras administracións, sexa autonómica, estatal ou particularmente da Unión Europea, a USC fixo un esforzo moi notable por reducir o gasto corrente ata un 15%, para así liberar fondos propios cos que abordar as primeiras intervencións nese proxecto que xa se están levando a cabo nestes momentos. Con esa mesma finalidade se afrontou un proceso de xestión do servizo de limpeza a través da Fundación USC como medio propio que debe permitirnos recortar ata un 10% o custo do mesmo sen afectar a súa calidade. Todos estes esforzos permitiránnos, ademais de financiar os investimentos, deixar reducida a débeda da Universidade a 17 millóns de euros a 31 de decembro deste ano, fronte aos 30 que tiña fai 4. Nada disto tería sido posible sin o apoio recibido da comunidade universitaria, de todos e cada un dos seus integrantes nos diferentes ámbitos, pero tamén o explicitado no seo dos diferentes órganos de representación e de goberno que apoiaron, dándolle toda a forza a estas e outras medidas. Neste senso, quero salientar o esforzo que se fixo por falar e achegar posturas con todo tipo de colectivos e representacións, pero moi especialmente cos titulares de cargos unipersoais, decanos e decanas, directores e directoras de centro, departamento, centros de investigación, etc., e tamén de outros órganos creados ad hoc como os destinados á xestión do COVID. Instarando así unha sorte de cogobernanza facilitada sen dúbida polo impulso das novas ferramentas tecnolóxicas que ton operado un cambio sustancial na toma de decisións na universidade. Ese intercambio de pareceres enriquece as propostas, amplía o apoio ás mesmas e facilita a súa aprobación nos órganos correspondentes, sustituindo en gran medida a votación por un asentimento que a reforza aínda máis e que moito agradecemos. Non están resoltos, nin moito menos, todos os problemas da universidade, pero, a pesar de todas as dificultades aínda non superadas, quen lles fala conserva toda a ilusión polo futuro e está disposto a seguir poñendo todas as súas ideas e as súas capacidades ao servicio desta alma mater compostelana a que tanto lle debemos se a comunidade universitaria así o quixese. Dixen. Gaudeamos.
Queda así inaugurado oficialmente o curso 2021-2022 na Universidade de Santiago de Compostela. Gracias ao coro por poñernos as notas musicais en este acto. Grazas a todos vostedes por acompañarnos. Prégolle á secretaria xeral que organice a procesión de salida. Unha vez que se retire a procesión académica, prégolles que permanecen por uns momentos nos seus asentos para organizar tamén unha saída e evitando aglomeracións.